O futuro da xestión de residuos nos concellos pasa por xerar despoxos cero nos contedores municipais. Con este obxectivo, o Concello de Cambados pon en marcha dous proxectos para mellorar a xestión dos residuos na vila. O primeiro consiste na adquisición dun punto limpo móvil. Que do que se trata era de mellorar a xestión dos residuos domésticos que non van ao cubo do lixo normalmente, non? Temos un punto limpo no concello que está no polígono, pero detectamos últimamente que moita xente tira restos de poda ou mobles ou restos de obra no contenedor normal. Entón o que tratamos é de, con esta iniciativa, concienciar a xente de que existe un sistema de recollida e xestión desos residuos e acercarlo á población. O punto desplazarase cada semana por unha parroquia, a Gasna de Ubiña, xa que nela está situado o punto limpo da vila. Co segundo proxecto, o Concello busca fomentar a compostaxe e mellorar a xestión dos biorresiduos. Para elo, en primeiro lugar, adquirirá 400 composteiros. Vamos tratar de retirar algo que será obligatorio, e nos estamos anticipando, retirar do contedor de lixo convencional os restos de comida, a fracción orgánica, para compostala na súa maior parte, os produtores grandes polo seu canal e os produtores pequenos a través dos composteiros, que vanse a adquirir composteiros xunto coa maquinaria esta que vedes aquí. Os composteiros comunitarios estarán situados no centro da vila e os individuais nas parroquias. Para mellorar as tarefas de compostaxe, o Concello tamén adquiriu maquinaria para triturar. Sí, estas son trituradoras, son para a formación do estructurante para a compostaxe. Era unha máquina que era necesaria, o mestre composteiro viña demandando de fai tempo porque é algo que traballábamos con máquinas de préstamo da Diputación, etc. Entón isto nos vai a adiantar moito o traballo. Aparte, agora vamos a aumentar moito o volumen de composteiros, tanto composteiros individuais como os comunitarios, e xa se fai necesario ter máquinas máis potentes para generar o nivel de estructurante suficiente, a cantidad de estructurante suficiente para que se composte ben a materia orgánica. Dende o Concello destacan a labor do mestre composteiro Dani Cacabelos para poder levar a cabo estes dous proxectos. Os interesados en utilizar a maquinaria de trituración deberán contactar co Concello e realizar un curso de formación previa.